A nós nos parece que 1.200 asignaturas nun concello como da Pobra é unha resposta bastante contundente por parte dos vecinos e das veciñas e agardamos que, polo tanto, que a Consellería sea sensible a estas reclamacións. En caso de non selo, evidentemente, teremos que seguir nas movilizacións, teremos que seguir reclamando que nos escoiten, que nos expliquen os motivos destes recortes injustificados e, dende logo, seguiremos presionando e facendo todo o que podamos para que isto non se consolide, dende logo, que non sigan así o curso que ven. Todas as asignaturas recollidas en apenas unha semana foron presentadas por rexistro no Concello para facerllas chegar á Consellería de Educación e mostrar así o seu malestar contra a reducción en 6 profesores sufrido no centro educativo para o presente curso. Dende AMPA entenden que esta medida significará aumentar a ratio do alumnado, como tamén a eliminación de varias materias na oferta educativa do centro, o que repercutirá negativamente no alumnado. No escrito tamén solicitan unha reunión coa Xefatura Provincial de Educación para que lles expliquen os motivos destes recortes e trasladarlle tamén o seu malestar por esta decisión. Entendemos que é difícil que unha vez iniciado o curso se podan dar marcha atrás. Ora ben, non é imposible. E dende logo que sí que non queremos é que se consolide este recorte. Eso sí que non pode ser. Para o curso que ven non pode ser que desaparezca o itinerario de humanidades, que desaparezcan 14 asignaturas da oferta educativa do noso instituto, que polo tanto este instituto cada vez oferte menos posibilidades para os nosos alumnos, porque eso vai impedir tamén que moitos fillos e fillas dos vecinos e vecinas da Pobra non van poder desenvolver a educación e os itinerarios que queren no noso instituto, e eso non o podemos consentir.